Ola, estuve vendo unha reportaxe que falaba do anacronismo evolutivo. Que é o anacronismo evolutivo? O anacronismo evolutivo é cando certos animais, certas especies, reaccionan ante ameaças que xa desapareceron. O medo persiste ante o depredador se extinguira. Así vemos como, por exemplo, uns monos en Madagascar, os lémures, que entran en pánico cada vez que oyen un son parecido á chamada da águia coronada malgache. Unha águia que se desapareceu hai moitas generacións de lémures. Ou vemos que, por exemplo, os berrendos, unha especie de cervos, corren a 88 km por hora, que era unha velocidade diseñada para escapar dos guepardos. Entón, todo este reportaxe doume en pensar que os galegos, unha maioría de galegos, sufren do tal anacronismo evolutivo. Por que o penso? Porque, a pesar de que o franquismo se extinguiu, a pesar de que Franco se morreu, que a estrutura franquista van desaparecendo, o galego non se desfai delas. Hai políticos galegos que van a Europa para que Europa nos proíba de falar nas estruturas europeas a nosa lingua, para que a nosa lingua non sexa oficial en Europa. Iso non ten explicación. Non ten explicación porque, a non ser que, efectivamente, ese anacronismo evolutivo lle afecte aos nosos políticos, ou a moitos dos nosos políticos. Claro que non son todos, evidentemente. Están vendo que a nosa lingua desaparece, que hai de menos en menos falantes, que as nosas institucións estánse destruindo, que a reacción da sociedade civil, por exemplo, cos medios de comunicación, a manipulación das televisións e todo, continúa no mesmo aspecto. Eses políticos podían decidir outra cousa, que era o mesmo. Podían ser fascistas igual. Podían ser fascistas. En que é ese gene, esa cousa que fai que detestan os seus? Pois a única explicación é que durante moitos anos o galego foi denigrado, prohibido, maltratado, insuriado, e o falante de galego era menospreciado. E entón, a causa de eso, durante generacións, ese medo, ese síndrome continúa ativo e fai que moitos galegos, incluso que falaban galego nun momento dado, se pasaran ao castelán. E moitos galegos que entre eles falan o galego, que aos seus fillos lle falan o castelán, lle enseñan o castelán e exixen a escola en castelán. Pasa como con todas as estruturas, os métodos políticos que hai nas vilas galegas, os métodos franquistas que se siguen aplicando, é que os galegos aceptan. Xa non fai falta represión, xa non fai falta que ese berro do depredador se estenda. Xa o queren evitar antes de que o berro depredador das entidades fascistas o emitan. Eu non sei se terei razón, se serán outras causas, pero o que sí sei é que ese anacronismo evolutivo continúa vivo na nosa sociedade. Eso sí que eu sei, porque o vexo todos os días. A ver quen é o que se atreve a non seguir, a renunciar a ese síndrome. Pasado unha boa tarde.